Hoxe imos mergullarnos nunha historia fascinante. Imos ver como unha crise política de hai case 3.000 anos, sí, 3.000 anos, acaba sendo a clave para entender o Nadal tal e como o coñecemos. Esa é a gran pregunta, non si? Como pode algo que pasou no ano 735 a.C. ter algo que ver coa historia do Nadal? Pois ben, a conexión é moito máis profunda do que parece e lévanos directamente ao centro de todo. Para entender isto, temos que viaxar no tempo. E ollo, a nosa viaxe non comeza nun humilde presebe en Belén. Non, comeza moito antes, nun pazo, cun rei de Xerusalén totalmente acurralado, enfrentándose a unha decisión que podería destruílo todo. A ver, poñámonos en situación. O reino de David xa se dividira hai tempo, e agora o Peixe Grande, o Imperio Asirio, está a dominar todo. Entón, que pasa? Dous reinos veciños, Samaria e Siria, rebélanse e queren que o noso rei, o rei Acaz de Xerusalén, se una a elles. Presiónano, asédiano, imaginemos o panorama. Acaz está nunha encrucillada terrible. E aquí é onde a cousa se pon interesante. Por un lado, temos o profeta Isaías, que lle di: tranquilo, confía en Deus, non cedas a presión. Pero Acaz está aterrado, o medo apodérase del. E que fai? Fai todo o contrario. Entra en pánico, sacrifica o seu propio fillo a deuses pagáns e, para rematar, vai pedirlle axuda xusto ao imperio do que os outros querían fuxir, aos asirios. Un desastre total. Pero aquí ven o xiro. A pesar da desconfianza do rei e da súa traición, Deus non abandona o seu pobo. É nese preciso momento de escuridade cando Isaías pronuncia unha das profecías máis coñecidas de toda a Biblia. O que fixo Acaz non foi só un erro estratégico, non. O seu fracaso vai moito máis alá da política. Abre un debate fundamental sobre que significa realmente ter fe. E esa pregunta sobre a fe resoa nun salmo moi antigo, o Salmo 24. A pregunta é sinxela pero potentísima. Quen é digno de achegarse a Deus? Para entender a resposta que dá a Biblia, hai que descifrar un pouco a súa linguaxe. Por exemplo, cando falan de elevar a alma, a que se referen? Pois basicamente quere decir recoñecer a alguén como o teu Deus, dirixir a túa oración e a túa confianza cara a él. Despois ven outra idea clave: ter un corazón puro. E cuidado, isto non é só ser boa persoa. Pensemos nun metal puro, sen aliaxes, sen mesturas. Pois un corazón puro é igual. Un corazón que non está dividido. Unha lealdade total a Deus, sen espazo para outros ídolos ou preocupacións que ocupen o seu lugar. E o mesmo pasa coas mans inocentes. Non se trata de non cometer nunca un erro, trátase de fidelidade. As mans inocentes son as que non ofreceron sacrificios a outros deuses. En resumo, corazón puro e mans inocentes significan unha cousa: fidelidade absoluta. Saltamos agora uns cantos séculos cara adiante. Chegamos á época do apóstolo Paulo. E Paulo vai coller esa antiga promesa, a que se lle fixo a un pequeno reino en crise, e vai darlle a volta por completo, revelando que en realidade era para todo o mundo. A gran misión de Paulo é anunciar o que el chama o Evanxelio. E que é o Evanxelio? Pois é unha boa nova, unha noticia incrible que di dúas cousas. Primeiro, que o plan de Deus sempre foi bo para a humanidade. E segundo, que ese plan se fai realidade, se cumpre, na persoa de Xesucristo. A mensaxe de Paulo é unha bomba. Di: lembrades a promesa feita a David? Pois Xesús é ese Mesías. E o punto de inflexión, o momento que o cambia todo, é a súa resurrección. Ese feito demostra que ele é o Fillo de Deus. E a mellor parte, esta boa nova xa non é un segredo para un só pobo, agora é para todas as nacións. O obxectivo final é o que el chama a obediencia da fe. Pero, ollo coa palabra obediencia, non pensemos en submisión cega. A obediencia da fe da que fala Paulo é máis ben como a escoita atenta dun neno que confía plenamente nos seus pais. É unha confianza que nace do amor, non do medo. E agora sí, con todo isto en mente, volvemos a Isaías, a esa bella profecía. Porque agora entra en escena o evangelista Mateo, e o que vai facer é coller todos estes fíos, o rei Acaz, a profecía, a fe, a promesa, e vai atalos todos xuntos. Por fin chegamos á historia do Nadal que todos coñecemos, pero imos vela dende unha perspectiva diferente. Non tanto dende a de María, senón a través dos ollos dun personaxe que a menudo queda en segundo plano, Xosé. Mateo empeza o seu relato cunha longa lista de devanceiros, unha xenealoxía.
e todo vai seguindo o mesmo patrón. Abraham enxendrou a Isaac, Isaac enxendrou a Jacob, pero cando chega a Xosé, a fórmula cambia. Non di Xosé enxendrou a Xesús, di Jacob enxendrou a Xosé, o esposo de María, da cal naceu Xesús. É un detalle pequeno, pero é crucial. De repente, todo o peso da historia recae na decisión de Xosé. Isto é tremendo. Pensemos nisto por un segundo. Todo o plan de Deus, toda a promesa que vimos arrastrando dende hai séculos, queda en suspenso, pendente da decisión dun só home, dun carpinteiro de Nazaret. E aquí vemos o contraste directo co rei Acaz. Xosé tamén se enfronta a unha crise persoal tremenda. María está embarazada, e el sabe que o fillo non é seu. Podería entrar en pánico como Acaz, pero non o fai. Primeiro, como home xusto, busca a solución máis compasiva, deixada en segredo para non prexudicala. Despois, cando o anxo lle fala en soños, escoita. E finalmente, acepta. Acepta tomar a María como esposa e a Xesús como o seu fillo. Responde con xustiza e con fe. Se acase rematamos, pero queda un último nó por desatar, un pequeno enigma que nos deixa o propio texto de Mateo. A ver, o anxo dille a Xosé, porásle por nome Xesús, pero xusto despois Mateo di que todo isto pasa para que se cumpla a profecía que di poránlle de nome Emanuel. Entón, en que quedamos? Chámase Xesús ou Emanuel? A clave está en que non son nomes excluentes. Cada un revela unha parte da verdade. O nome Xesús é, en realidade, a súa misión, o seu traballo. Significa o Señor salva. E entón, como salva? Aí é onde entra o outro nome. Emanuel non é tanto un nome de pía, senón un título, unha descripción da súa identidade. Significa Deus está connosco. Así que Jesús salva precisamente sendo Emanuel. Polo tanto, ser salvado non é outra cousa que saber, que experimentar, que Deus está connosco. E non dubidalo nunca máis. O nome, Xesús, é a acción. O título, Emanuel, é a consecuencia, a realidade permanente que el inaugura. E todo isto, toda esta historia que cambia o mundo, foi posible grazas á resposta tranquila e chea de fe dun home xusto que, nun momento de crise, escolleu confiar.